veces non sabemos, que nos planificamos co produtor a colleita. Claro, planificamos 6 meses antes, 4 meses antes, para dicirlle ou para poñerlle, ou despois queremos determinada variedade, pero evidentemente sabemos que en Berín non se producen tomates en decembro, non? Entón, pues, sabemos que os tomates circunscríbense a outubro, tal. Entón, claro, a agosto ou outubro, uns pouquinhos meses ao ano. Entón, nos conformamos, o trato é o produto que ti teñes, que sexa capaz de producir a terra, porque é a terra que está ao redor. É dicir, se non é capaz de producirlo él, non é tampouco capaz de producirlo, non nos interesa, non? Porque se capaz que vende fora, ou se capaz outra cosa. Bueno, non vou do tema. 12 euros por cesta, quincenal. Xa te digo, depende un pouco da variedade, do tipo de cousas que haxa na cesta. Terías que vela. Pero es 12 euros por persona, 12 euros por unidade familiar. No, 12 euros por unidade familiar. 12 euros por unidade familiar. Unidade familiar consideras que son 2, 3, 4 personas? No, unha familia, o que sexa a familia, non importa, non é esa non é a cuestión, que dicir, hai unidades familiares de 2 ou de 5, non é esa. O sea, a unidade familiar, enténdese, o sea, cada familia que colle unha cesta. A veces son compañeros de piso, o sea, unha cesta, non chamamos familias por a forma de falar, non? Que outra cousa? O tema dos supermercados, comentabas, non? Bueno, o tema dos prezos, non? Que en realidad, sí. Os prezos, o tema principal que a accesibilidade que ten a xente mediante o que posee, a garantía de que para poder acceder a esos productos que ustedes, que son realmente pacientes y máis caros. E a xente non está como para poder decir, vou comprar máis caro, aunque sería lógico, creo. Sí, bueno, hoxe en día, é dicir, é unha reflexión que a veces non facemos, non? Que adicamos moito tempo a conseguir ter diñeiro no peto para despois poder ir a comprar aquilo que queremos comprar, o que sexan alimentos, sexan roupa, etc. En lugar, ás veces, de adicar tempo a ter esas cousas, non? A saber facer esas cousas. Bueno, eu sou un partidario particular de que temos que animarnos coa producción, non? Eso por un lado, eso abarata moitos custos. Por outro lado, está a cuestión de que tipo de alimentos mercamos, é dicir, que alimentos mercamos, bueno, non cambiando tanto, non? Pero en realidad facendo a reflexión do tipo de alimentación que temos, acabamos caendo na conta de que alimentándonos de forma mellor, máis froita, máis verdura, máis cereais, máis legumes, a cesta de compra ao final saemos máis barata, non? Porque, bueno, é un elemento tamén de encarecemento que é da proteíno-dependencia, non? E despois o de produtos moi elaborados, non? É dicir, que no ecolóxico que realmente existen, son produtos moi elaborados que acaban enchendo o custe da cesta. E despois, non sei decir, donde compramos os produtos, donde os mercamos, porque, como se ensinaba na táboa al principio da intervención, temos ata un 400% de diferencia, é dicir, do precio de 50 céntimos ou de 30 céntimos que pode recibir unha agricultura de aquí do lado por unha leituga que podemos irnos a súa casa a buscar, se la compráramos a él, pasa a costarnos €1 e pico no supermercado de esquina. Entón a reflexión é, bueno, o mellor se cambiamos a forma de distribución, se nos achegamos ao produtor, somos capaces de rebaixar tamén o precio. Dito eso, estou completamente de acordo coa tua reflexión, eu sei que é frustrante que chega un momento que cos salarios que temos e coas situacións que estamos, pois é certo que hai determinadas cuestións que non podemos consumir de forma responsable. Eso é... Por exemplo, vas a comprar, hablamos de agricultura ecológica, unos espaguetis de especial, vas a unha tenda, son 2 euros e pico, 500 gramos, vas ao supermercado ao costado, e 500 gramos de pasta de globo normal e corriente, pues a lo mejor son 3 euros. Es medio kilo. Si tú estás ganando 450, 600, y tienes 2 fillos, non vas a ganar ese tipo. La reflexión miña é que para poder acceder, o para que realmente se poda chegar a ser rentable, a agricultura ecológica
a lo mejor hay que demandar también otras cuestiones que afecten a todos y que puedan elevar un poquito a otro nivel de vida a las personas. Porque no elevaré si no conseguís vender, o que así te pueda comprar. Eu faría unha consideración aquí. É un tema moi complexo, moi delicado porque eso que estás comentando, estou totalmente de acordo contigo, que no contexto no que estamos, dicir a xente que ten que pagar máis, vamos, é unha locura, non? Pero a unha consideración que faría, vamos a ver, hai, xa cando nacen eu hai 30 e pico anos, eu recordo a miña abuela que o que gastaba na comida era a maior parte do que era en casa. Antes, a distribución dos gastos familiares eran moi distintos. Nos últimos 40 anos houve un grandísimo cambio social. E iso afectou todas as nosas vidas. O sea, ahora mismo, a maior parte dos nosos ingresos se destina ao pago de hipoteca, ao pago de vehículo e pago de ocio. E o que hace a la compra do que comemos reducirse drásticamente. Eso por un lado. E despois, por outro lado, hai un problema moi grande a nivel social e que afecta ao sector primario, e é que a referencia que nos temos, a referencia dos precios, o que nos fai considerar se o produto é caro ou é barato, son uns valores que están postos por unhas canles de comercialización que para nada son locais. Entón, o deslocalizar eso, deslocaliza a mão de obra, e iso afecta o precio. Entón, para nós, a referencia, cando chega alguén e di, non, é que este produto é caro, que o collo o traen de Marruecos ou o traen do outro lado, nesta sociedade global na que vivimos. Eso é terrible para o sector primario. Porque, eu digo a cualquiera, o sea, botar de contas que as leitugas hai que plantar pagándolas como se pagan para vivir disso. Eso é un problema moi grande que temos. Entonces, nós, o que estamos poniendo unha pica en Flandes, realmente. Estamos dicindo a xente, hai que pagar máis, realmente, por lo que se come. Pero, claro, a ver o sei que pode facer iso. Andar ao camiño, porque tamén pasa unha cousa. Vamos a mercar como vamos a mercar. E mercamos polo precio. O sea, poño a unha gran superficie, vou ao Carrefour, vou ao campo, porque unha leituga, poño por casa, sale 20 céntimos máis barato, o sea, non é unha leituga... Me choca unha cosa, me choca o tema de valorar unha cesta, porque claro, unha cesta para mí pode levar moitas cousas, ou poucas cousas. Valoraría xa o precio dunha leituga, canto custa unha leituga, pero nos estamos poñendo a 90 céntimos. E a podes poder, o canto vale unha manoxe de acergas de medio kilo, pois son 45. É máis caro que se vas a Carrefour, ou que se vas a un sitio deste, ou consigues máis barato. Ahora ben, pasa unha cousa, que desos cartos que ti pagas, marcha, unha parte marcha. Entón, a consecuencia disso é que a próxima vez que ti volves, o teu poder adquisitivo baixou. Entón, a pica en Flandes un pouco consiste nisso, o sea, a ver como se pode ir facendo para localizar a economía de maneira que o noso poder adquisitivo deixe de descender, que é a tendencia dos últimos 30 anos, que deixe de descender o noso poder adquisitivo e que pouco a pouco, na medida na que se pode cada un de nós vaya contribuindo a que isto deixe de pasar e que incluso, se somos capaces de... Eu poño un exemplo, que xa me estaba atacando ese programa aquí. Me levaron a Italia a principios deste ano, deste inverno. Bueno, se ríe porque xa lle conté 30 veces, pero se me abrieron os ollos como platos. Me levaron a un sitio de Italia que é Emilia Romagna, se pode consultar na Wikipedia. E eu cheguei aí, bueno, volví para aquí como se viniera de Marte, ou peor, máis flipado todavía. Porque o sitio aquel é unha región de 4 millóns de habitantes, 4 millóns de habitantes, é máis grande que Galicia, e teñen unha tasa de paro dun 4,9%, é paro estructural, e teñen unha renta per cápita que é un 50% superior a do resto de Italia. É unha das regións máis ricas de Europa, se vive estupendamente ali, con esta tasa de paro e con esos ingresos, que ali non hai unha persona pedindo a esmola, non existe eso. Como fixeron iso? A ver, cando foi xa a guerra mundial, estaba Mussolini, ali montaron ali uns núcleos de resistencia antifascista, les pasaron por riba, acabou a guerra
E ali o que quedou foi o Partido Comunista Italiano, que desde aquela leva 70 anos ali no poder. Non sei ben como funciona o Partido Comunista Italiano. Sei que ali que nesa zona o que hai unha sociedade que está baseada toda en cooperativas. 2 de cada 3 persoas, con esa tasa de paro, 2 de cada 3 persoas, por iso na Wikipedia, traballan nunha cooperativa. É dicir, que o que estamos falando aquí non é unha utopía, eso funciona, está funcionando. E as rexións máis ricas de Europa funcionan desa maneira. Porque teñen unha economía que está localizada. Eso, ide a Wikipedia, mirar ali a Emilia Romagna, Italia, e veredes que os pomos mismos datos os estou dando eu aquí ahora mismo. Claro, ali agricultura ecolóxica por todos lados, supermercados por todos lados, e verías, os hipermercados, despois consultei, a cuota de mercado que teñen os hipermercados non chega ao 7%. Claro, hai outra cultura. O que acabo de dicir agora é unha mínima parte do que haría. Estou como tolo tratando de que se monte unha exposición aquí de cooperativistas galegos para que vayamos a ver aquello, porque hai moito que ver aí. Como son niñas, hay un lote de ellas. Entonces, eso no tiene que ver con... O último que digo, o sea, yo tengo un amigo que produce aceite. Olivos en Andalucía, produce aceite. Anos hace 4.000 litros, otros 10.000. Lo máximo que deben hacer es 10.000. Otro día decía, me falaba de que se está pagando a 2,80 en la almazán. Dice, si vos os gastos del botellado, os gastos de transporte tal, te vas a hacer ese 25-30 euros. Sí, cambiarlo todavía. Tienes que dar un margen, porque ves, si te vas a 3,70, si es un margen corto, que normalmente la alimentación dice que podía ser un 50 o 60 o un producto, se puede hacer. Estaba vendiendo ese libro a 2,80, aquí, o sea, es que están por baixo de sobrecosto. Y claro, decía, ¿cómo dices que una entrada de cine que se come que es 1 hora y media, que cuesta 9 euros, estás dispuesto a pagarlo, y luego dices que es caro a 3 euros de o aceite? Claro, y dicen, ¿se hace como testa? Decía mi amigo, eres un de favor. Para hacer esa comparación de cine o libro de aceite. Te decían eso, sí. Entonces, ¿cómo vas a cambiar esa mentalidad? Eso estamos. Quería comentar aquí, antes de que se llama. No, decía que era todo que evidentemente que é moi difícil para moitas economías, pero tamén é certo que non é relativo, non? Hai moita xente que gasta 3 euros diarios un paquete de tabaco e podes... É un problema de toma de consciencia, non? É non dar o golpe de salto a ver, de todo. O mellor, introduces por exemplo, unha tenda de comercio xusto, 3 produtos, non? O interés é azúcar, o azúcar é bastante caro, o mellor, o resto son incoherentes, verdad? Como hogar, sempre probar as cousas que, claro, sabes, es unha tua... Sí, pero eu nunca pensei que traballaría a terra. Eu teño traballo, e sin embargo teño un amigo que tiña 350 metros de terra e quedamos para traballar. Vamos dos anos traballando en terra. Non é por este tipo de historias como tamén a dos Una vez que sería un pouco agricultor, de 2 años le vamos contento. Pero quero dicir, tampouco é tan complexo, é un tema de variar a conciencia e pouquinho a pouco de todas as posibilidades que tens. Claro, ao mellor todos os produtos vas a mercado, de repente non. E a veces estás agachado a cadena do capitalismo. É dicir, no momento que tú mercas en outro lugar, estás gastando un cachillo de capital a unha gran superficie, que se repercute logo en todos os salarios e demais. O poder romper a cadena, cando chega un punto de masa crítica, desfaise todo por si solo. Por exemplo, unha cosa que se pode facer, a xente normalmente compra no supermercado. Eu compro en tiendas pequenas. Hai veces que paso por todo o leite buscando roupa española, fabricada en pantalones, o sea, hai micris, e intentas buscar, eu sempre pregunto a mí a maioría das tendas onde está fabricado. Moitas veces vou a 2 e 3 e salgo sin vestir.
hay toda una maquinaria global dispuesta a fabricar alimentos muy subvencionados en algunos casos, y en otros casos con un valor añadido muy pequeño. Entonces, claro, si tú sabes o que vale un kilo de millo neste país, non podes entender como un kilo de polo vale 2 euros. Pero claro, ese polo non ten moito millo nas súas 4 ou 5 semanas de vida. Iso temos que asumir. Estamos queremos consumir unha carne de baixo coste, se pode falar de proteína low cost, que sale mellor fabricada, máis relacionado ca química que con metabolismo normal. Entonces, claro, o mellor que temos que falar tamén é das grandes mentiras que hai en torno á alimentación e a nutrición, como nos foron comendo un pouco a cabeza para consumir moita proteína animal no desayuno, na comida, na merenda, na cena, todos os días da semana, da igual de onde veña. Ou, por exemplo, a mí me preocupa un montón estas modas que veñen, non? Ahora, a mitad da población ten que consumir soya. Pasado mañana consumiremos quinoa e estaremos alterando os mercados locales deses produtos nos seus países. O sea, ahora hay que consumir trigo sarraceno. Pero que pon de moda esta? Da que sea el comercio susto, pero vamos a ver, la quinoa la consumían los peruanos. O sea, si non vou... A ver, pero decir que non, supongo que terán unhas cuidades fantásticas, pero... Logo, claro, é un mundo ao revés. Resulta que os ancares queren colocar polvo nas súas pallozas e non atopan centeo do país cortado a mao e mallado a mao que sirva para facer o polvo. O sea, el mundo al revés. E iso é algo que temos que tener en conta, que realmente reflexionar un pouco desas mentirinas que nos van... Pues claro, yo é moi tentador comprar un yogur por 0,18 ou por 0,20, pero que estamos consumindo? Un batido de un casi un residuo lácteo estamos tomando. A mí es un poco radical ese residuo lácteo, pero... Un momentillo que aí poño unha anécdota aí que outro día nos chamou moita atención, o tema da quinoa vai carísima ahora. Claro, estive investigando un pouco o tema. Nós, cando empezamos a cooperativa, estaba o kilo de quinoa a 2 euros e pico, 2,40 euros. Vai agora a PVP anda por 6 euros, 7 euros. E, claro, investigando, a causa disto é que aumentou exponencialmente as importacións de quinoa en Estados Unidos porque se puxo de moda. Consecuencia disso, nos triplicaron o precio. Los biocombustibles, ¿no? También nos contaron los biocombustibles iban a ser una millora ecológica global que acaban alterando a balanza alimentaria de algunos países. Hai un tema, o argumento para xustificar sobre todo o tema de transgénicos ou tecnoloxías ou cosas que se están aplicando na agricultura, no sector primario, que o que implican é que se concentre a produción en menos mans, é que non chega aos alimentos que se producen. E eu, bueno, tamén investigando para este tipo de charlas aí xa máis de un ano, descubrí que a FAO, que era, bueno, é unha oficina que depende da ONU, que se encarga, bueno, mira todo o tema da industria alimentaria, non me acordo como, bueno, é igual. Se busca FAO, sale aí. Esta oficina que depende da ONU saca todos os anos un anuario. No anuario do 2009 xa comentaba a FAO que se está producindo no mundo alimentos para alimentar, creo que eran 36 ou 37 mil millóns de persoas no mundo. No ano 2009. O problema non é a produción, o problema é a distribución de alimentos. Esos son datos da ONU. Se ha publicado eso, no anuario da FAO do ano 2009. Hai un ano se deu unha noticia en público, por exemplo, que falaba do incremento do cacao negro, do precio do cacao negro, no chocolate negro. Se pon de moda consumir chocolate negro un 70%, un 74%, un 80%, e como de repente un fondo de inversión británico paga o 20% da producción de cacao daquel ano.
absolutamente inocente, formiguiña, decimos, o sea, alguien que é capaz de comprar 250 toneladas de cacao, pero en las palabras no se encontre y esperamos por ver. A mí sempre me preocupou que quen está detrás do que comemos son entidades cuyo objetivo principal é a obtención de un beneficio. Eu hai anos, que razono desta maneira, o sea, se que queren un beneficio, lógicamente a maneira de obter ese beneficio é reducindo custos. Reducindo custos o vamos facer sempre a costa da calidade. Hola, es que a mí hay una parte que me parece curiosa y siempre he hecho en falta cuando hablamos de consumo responsable, ¿no? Es un poco el valor económico de lo que es consumir productos sanos para la salud, ¿no? Porque siempre se pone el acento en la parte económica, pero en realidad, bueno, creo que todo el mundo sabe y está bastante, bueno, estamos siendo cada vez más conscientes de todo lo cancerígeno que implica comer como estamos comiendo y que a veces puede salir más barato, pero que a la larga sale mucho más caro, ¿no? Y que yo creo que, bueno, yo he hecho en falta muchas veces que el discurso no penetra tanto, porque a veces sí que falta la parte más de la salud, ¿no? Desde el cuidado, bueno, lo que sería mejor para todos, ¿no? Entiendo la parte todo de, y estoy totalmente de acuerdo con el tema de lo económico, la justicia social que hablábamos aquí, que es lo justo pagar más, aunque estemos en un momento complicado y difícil, pero que a veces no nos paramos a pensar de que, bueno, está más que demostrado que el valor energético que aporta un alimento para el organismo tiene tremenda relación con procesos cancerígenos y que al final sería un ahorro para la vida, para la sanidad, para el Estado, etc. Sí, bueno, a verdade é que é un acento máis, unha lista máis desta cuestión que tens moita razón, porque a saúde ao final é unha das principais cousas que nos preocupan, non? Alimentos sans, bueno, é un concepto que foi sustituído por alimentos seguros, e agora os yogures xa non caducan, non? Bueno, vale, non sei, aí está. Igual como son residuos lácteos, pois xa non teñen problema de caducidade. Bueno, é quizás outro tema, non? Pero sí que é completamente certo, porque ademais o consumo consciente como elemento, digamos, que mellora a nosa vida, ao fin e ao cabo, ten que ver tamén coa maneira na que autogobernamos a nosa saúde, xestionamos a educación dos nosos fillos, cuidamos os nosos maiores e os familiares, quer dizer, ten que ver cunha forma de vida, non? Unha fórmula para relacionarnos coa xente que temos ao redor, e ter, pois, bueno, relacións afectuosas, non? Como comentaba ao principio, está íntimamente relacionado, efectivamente. Pensamos que facendo as cousas mellor, na cuestión da alimentación, é unha parte, non? Evidentemente, do todo, que está vinculada con todas estas cousas que te comentas tamén, por suposto. De acuerdo que ustedes lo consideran, ¿no? Y que todo el mundo lo considere, que yo creo que a veces hace falta que se explicite un tanto más, ¿no? Que, bueno, que nosotros a veces somos un tanto masoquistas, ¿no? Pero hay veces que hace falta escucharlo por activa y por pasiva para asimilarlo más, porque sigue siendo que ahora el valor económico, pues, bueno, era lo que no se discute aquí, que todo el mundo se puede permitir, entre comillas, en su valoración, ¿no? Personal, lo que significa ese gasto. Me parece un tema que é moi complicado. É moi complicado porque, a ver, o tema de que comemos é unha variable máis para a nosa saúde, e hai máis variables, o exercicio físico, o tipo de vida, hai máis variables. Entonces, xa para empezar é complicado cuantificar ata que punto a saúde contra temas genéticos. En ese contexto, aí de arriba, temos diante unha industria que non está interesada en que se fagan públicos. Moitas conclusións xa, estudios científicos que hai que relacionan o que comemos coa saúde. Patético, non? Ver como cando sai un científico dicindo que me saíron aquí unhas razas que se morían todo cando comían este transgénico, automáticamente sai outro estudio rebatindo iso. Iso é automático,
levamos anos xa vivindo eso. E hai lobbies. Eu quero enlazar un pouco as dúas historias. O que dicía antes da especulación, preguntaba se non sabes. O director do Banco Central Europeo, Mario Draghi, era un ex-directivo de Goldman Sachs. E Goldman Sachs no ano 90 decidiu que unha serie de produtos de alimentos básicos non perecedeiros que eran mercantilizables. 2 tipos de trigo, 2 tipos de arroz, bueno, hasta, non sei, 7 ou 10. Eso permite, como non son perecedeiros e disponen de masas de monetarias increíbles, ahora estamos facendo un carbón, en Asturias, descargando carbón, reténeno durante un almacén. Se non hai almacén, fabrica un almacén, reténeno hasta que hai demanda suficiente, sube o precio, un porcentaje e logo vende. Eu creo que o que acaba de fazer Víctor, que pasaron por venir por aí, porque se non marchamos todos, se Goldman Sachs tira un lado, nós vamos tirar para o outro. E todos estamos aquí, se nos organizamos, se dedicamos unha percebida de tempo. Eu teño fincas aí a 20 minutos de Ourense, sabes? Estou levo xa tempo desexando fazer cousas con ela. Aquí había xente que falaba dese tema, sabes? Vamos, oye, a ver cando arrancamos con esta idea, a ver cando arrancamos con esta idea. Quedamos, pasas o rato, faz un cuadrante para distribuir as tareas, non tens que considerar a día a eso, autoabasteceste, produces un excedente, buscas unha salida para o excedente e pasas a acción, sabes? Porque senón eles van seguir facendo o que les dá a gana, sabes? O tema das pallozas, por qué? Porque resulta que deixamos, eu vexo ali como se abandona todos os días, eu que estou a punto tamén en un momento dado de deixar de ter ese vínculo, porque dá traballo. O sea, o campo dá muchísimo traballo. E sobre todo se queres vender, non é fácil, non? Porque si hai que cambiar a mentalidade. E moita xente que se va á cidade, que está mal vivindo na cidade, si pode aproveitar este tipo de historias, pois eu teño as terras, ver que produto, sabes, crear vínculos que repercutan na tua vida cotidiana, nas relacións humanas, moitas tipos de historias. É dicir, non é máis que a coñerse, non é tan como poner unhas cebolas e quedar 2 días na semana entre varios para ir ali, tomar unha cerveza ou acabar de cosechar, non é nada imposible, se non estás facendo nada, non é verdade. É relativo, é dicir, non a tua tributaria non nos permite por a semana, pero permite un sábado de mercado. Sempre buscas un oco para botar unha mano. Coller e facendo. Por iso, o que fixo Víctor parece maravilloso, o balista ese, a ver se dá futuro. Sí, acerca do tema de que falaba, desde que era moi caro e tal, e claro, que é así, pero tamén está o tema de priorizar o consumo e de, sobre todo, de reducirlo, penso eu, hai moitas cousas que se nos paramos a pensar son innecesarias, totalmente. Non sei, o suavizante da roupa, ou papel de plata e envases, papel albal, non sei, ou seguir comprando os cosméticos que che fan danar como gel de ducha, que se te duchas todos os días, terras de capel, entonces comprar a crema que non sei que, o sea, é todo un rollo que hai, así pode que esa xente que, evidentemente, así que non pode acceder, porque agora estamos vindo un momento moi duro, pero ás veces tamén ir cambiando ese chip pouco a pouco, penso que pode ajudar a priorizar algo. Eu creo que o que digo era que é moi importante. Eu sei de moitos socios da nosa cooperativa que comentan que antes de comprar a cooperativa gastaban máis cartos. Eso sucede. E depois é porque miras, porque vas con unha lista. O sea, na cooperativa non temos o rollo este de vamos a colocar no lineal para que a xente vexea isto e o tamén. Non. O sea, ese rollo non vai. Mais eu moitas veces como non ves sin lista, e como sabes, no, pero que vexo, vaya a comprar responsable. Pero, sí, eso é, a ver, estamos falando de consumo responsable, con todo o que implica. Eso, as tres R's, a primeira é a reducción, que sempre é a que non se fala, pero a primeira é a reducción. E despois outra cousa, que eu quería comentar así, pois que, bueno, que ten que ver co que acaba de facer Víctor, está bestial. Eu, a ver, penso que cooperativas que xudan por todos lados, porque nos beneficia a todos. Pero eu non quería ir aquí sin comentar
penso que a xente que vides aquí xa tedes unha idea de que vai todo isto. Entonces, o mellor, pois, está ben afondar un pouco máis, non? Eu comentaría para que a xente coñece un pouco como este tema do consumo e como, vamos, as posibilidades que hai. Eu comentaría os dous modelos, porque realmente temos dous modelos moi diferenciados en Galicia de cooperativas de consumo. E hai, por un lado, un modelo que é como de Árbore ou Xoaniña ou Panxea, e hai, por outro lado, un modelo de cooperativa ou asociación. Bueno, tamén neste primeiro modelo metería tamén a Cova da Terra, que é unha asociación de Lugo. Pero despois hai outro modelo que é máis como de semente, ou como estaba a facer o Vixeirado, o Catedral, ou Focamiñón para a Coruña. Ou hai varias entidades deste tipo. E son dos modelos, a ver, eu creo que son moi distintos. Penso que son tamén moi complementarios. Ainda que despois a nos na rede pois nos leve a decir, oi, pois aquí nos diferenciamos, a ver, como facemos, porque dá un pouco de tal. Claro, a ver, por un lado, está o cooperativismo que abre unha tenda ao público, con todo o que implica, e o cooperativismo que non abre tenda, que o que fai é un grupo de consumo. Entón, eso implica un montón de cousas. Son os dos modelos que hai. Árbore, Xoaniña, Panxea, a Cova da Terra, temos unha tenda. E vendemos a socios e a non socios. E aquí non, aquí se fai un grupo e se vende aos socios. Ou se vende, se distribúe aos socios. Digo se distribúe porque, a ver, eu creo que os dos modelos teñen pros e teñen, o digo para introducirse a debate, non? Bueno, debate que non sei se ten que haber, porque, vamos, é o que hai. Eu o que entendo é que os dos modelos teñen os seus pros e os seus contras. Porque, a ver, modelo semente. Eu creo que ten o pro de que é posible a través de unha entidade deste tipo que os precios baixen. Os precios son máis asequibles. Estamos evitando custos, podemos acceder a este tipo de produtos que é carísimo a través de calquera outra canle a un mellor precio para o consumidor e a un mellor precio para o produtor. Directamente. O contra que ten, que é onde entra outro modelo, que o que pode facer é que non é posible para todo o mundo participar nese tipo de entidades. Ou ao menos non é fácil. Cando entra outro tipo de cooperativas, cooperativas como Xoaniña, como Árbore, como aquí digo vendemos porque realmente se está incrementando o precio, porque temos uns custos. Ahora ben, uns custos que os socios participan, pero nós temos xente contratada. Nós estamos 3 personas contratadas na Xoaniña, e agora están 3 tamén. Pagamos un local, porque temos un tamén temos ese tipo de gastos. Entón, necesariamente, temos que incrementar un máximo produto. O produto nas cooperativas como as nosas é máis caro que nas cooperativas como Semente, como é máis caro. Ahora ben, sobre todo social, non falamos aquí ainda, non sei se falaron, polo miúdo de como funciona unha cooperativa despois dese nivel, porque hai un retorno cooperativo, hai, bueno, depende de como se monte, non? Pero eso, cooperativas como tendero público son máis caras. Ahora ben, é máis fácil ir a comprar. O sea, eu me poño por caso, eu non teño fillos, non podería participar neste tipo de entidades porque non me chega o tempo. Curro, teño fillos e non me chega o tempo para participar nunha entidade que xa teño participado, entidades destas, pero ahora non podería. Moita xente que ven por a Xoaniña traballa, ten fillos ou ten unha vida demasiado complicada como para permitirse sentarse en un grupo de consumo, ir a gestionar o pedido e participar desa maneira. Sin embargo, nestes tempos que estamos, que está baixando o poder adquisitivo, que está vendo máis para a xente que ten máis tempo, estas iniciativas como as de Semente son perfectamente adaptadas a estes tempos. E penso que os modelos que son complementarios, os dos pros e os contras. Sí. Eu o que quería sinalar, bueno, en outras loitas sociais temos tamén analizado que a linguaxe tamén nos axuda a transformar un pouco a realidade, non? Entón eu creo que aceptarmos de entrada que o consumo ecolóxico é máis caro é un erro estratégico tamén na nosa defensa deste consumo responsable, non? Nos non podemos aceptar que se diga que é máis caro, é simplemente o prezo xusto de producir e vender, digamos,
que elaboran o que producen ese producto ou as que interveñen no proceso que chegan ata as consumidoras, non? Que antes se falaba incluso do tema de eso, por exemplo, dos espaguetis, 2,90 frente a 0,80, non chega un euro, un medio kilo de espaguetis, pero é que 0,80 euros é un prezo injusto, porque non se ten en conta que estamos explorando a xente en outras partes do planeta, porque aquí non o producimos, pero se estamos explorando en outras partes do planeta, que estamos deixando unha pegada ecolóxica do transporte, que todo eso supón, e que se nos venden un producto por debaixo do que custa producirlo, é porque están facendo algo que está destruindo o sistema no que nos queremos vivir, o modelo social que nos defendemos, non? Entón, eu sí que diría que non permitíramos ni siquiera nós, ou ni siquiera vos, falades de que é máis caro, e que cando les diga, non, é que é máis caro o produto, non, este é o precio xusto que ten en Galiza comer unha leituga, e que cando unha productora cobra o que ten que cobrar, te pode vivir dignamente e non é explorada, e isto é o que custa unha leituga. O outro precio é un precio injusto, é o precio da exploración da alimentación e dunha industria, pois como vimos os pitos aí, non? E despois, algo que pasou así un pouco rápido e que sí que me parece moi importante, é que cando falaba con cada Xoaniña, decía que cando empezaron coa cooperativa ou co seu proxecto non tiñan produtoras cerca, non? Que tiñan que ir a 30 kilómetros ou a moitos kilómetros a poder ter produtos para abastecerse, e que agora xa contan con máis de, creo que escoitei, 180 productoras nun radio de 20 kilómetros, ou comentaba algo así, non? A capacidade que ten esta economía social e este consumo responsable para xerar tamén alternativas na comunidade, non? E no entorno social no que vivimos, e a potencialidade que ten para xerar un emprego diferente, para xerar unhas relacións económicas tamén diferentes, non? Que hoxe en Ferrol teñades, pois, 100 ou as que sexan persoas que producen non só saudável, bueno, que eu querín escoitarte cento e pico, me sorprendeu gratamente. Bueno, pero tedes mezas que tiñades seguro, e como iso tamén impacta, non, na economía local, e como a economía local que fai a fortalar tamén a sociedade e o modelo, non? Creo que iso tamén é algo moi interesante nos proxectos. Eso, a ver, hai bastantes menos. Non che digo a cifra ahora mismo porque non sei tampouco, mas hai moitas cousas que están surdindo neste preciso instante. Pero, bueno, zaina non hai, non nin a mitad tampouco. Pero, mira, a ver, unha cousa, un pro que se me acabou, que non me acordo de dicir, xa de entidades como a de Semente, pois eso, neste instante se adapta moi ben. Cooperativas como a nosa sí que repercuten dunha maneira moito máis potente no territorio, porque, claro, a nosa facturación que movemos é moitísimo maior, entonces a nivel socioeconómico repercutimos nós moitísimo máis no territorio. Claro, iso é o contra que teñen este tipo de cooperativas, o contra pro que temos neste tipo de cooperativas. Penso que todo é complementario, todo está ben. E con respecto ao precio xusto, a ver, me dá risa porque me paso de frenada o tema precisamente. A ver, eu non digo que teñamos un precio xusto, que se sea un precio xusto este, porque penso que non o temos ainda, que se pague como se está pagando o produto, como se nos está pagando a nos, como estamos poniendo e pagando ao produto como se está pagando. Penso que ainda non é xusto. Que ainda non é xusto, que ainda non é un precio xusto. Mira, nós estamos con un proxecto moi bonito co tema da Tenrera, estamos traballando con razas autóctonas que, bueno, conseguimos que ali na zona da Capela, e vamos a ir ver o pasado mañana, precisamente este productor, vamos a facer unha excursión de socios da cooperativa para ver as semillas calderas que están criando ali, traballamos tamén con cachenas, bueno, falamos co productor, conseguimos que ali que encantalarán un matadeiro dali de Sedes, moi cerca de Ferrol, a 10 kilómetros de Ferrol, que se certifica no Consello Regulador, e levamos todo por o libro, como Consello Regulador, pero, como é para consumo interno, esta carne non etiquetamos, porque xa falamos con o Consello Regulador, falamos con Sanidade, non o deixan facer desta maneira.
para nos aumentar na cooperativa. Entonces estamos conseguindo carne ecolóxica de unha calidade que non se consigue en ningún lado, máis barata que a carne de terrena convencional. Claro, é precioso. Un proxecto chapó ese que temos aí. Pero falas co produtor da tenreira, e a tenreira é convencional, se está pagando o kilo canal a 3,5, 4 euros o kilo canal, e nós estamos pagando a 6,5 o kilo canal ecolóxico desta raza. Bueno, pois me sentei cos produtores, fixemos contas para que isto fora viable sin subvencións. Non, se en vez de estar pagando 3,50 deberíamos estar pagando 8,50. O sea que non é xusto. Somos os máis justos que hai, pero non é xusto. Ainda non é xusto. É un camino. Vamos por fecha... Que temos aí chapas, non? Chapas para vender, sí. Nós tamén estamos con negocio. Sí. Pois nada, decirvos tamén que a seguinte palestra será o 8 de maio, a partir de agora son os mércoles, son todos os mércoles de maio e o 1º de xulio, o sea, quedan 5 palestras máis. E a seguinte será o 8 de maio de Rosa María Caraz, cando se instala a mentira, outro xornalismo é posible. Vale, pois está.